Moi boas tardes. Benvidos a unha nova edición de Escépticos no PAP Compostela. Desta volta imos contar como convidado a Lourenzo Fernández Prieto. Rogamos aí se nos pode pasar a música, por favor. E ele é catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago. Dirixe o Departamento de Historia Contemporánea de América. Tamén está no grupo de Historia Instagram, que logo podemos facer propaganda. Teña aquí seminarios que van a facer este ano. Se alguén, despois da charla, seguro que alguén lle pica logo a curiosidade, pois ten aquí as iniciativas que eles fan. Lourenzo é especialista no agro e no mundo rural. É unha das súas líneas de investigación. E logo tamén está moi interesado na historia da Guerra Civil, as súas consecuencias, porque falei con el antes, todo o que se estudia do agro, ao final, inicios do século XX, todo conclúe no golpe de Estado, e le dan aí unha volta aí a historia. Esta tarde vamos falar de innovación no agro galego. Eu coido que probablemente a nos caen moitos mitos que temos na cabeza no masino de como é o agro da nosa terra. Nada, pois escoitamos. Bueno, pues muchas gracias. Estou encantado de estar aquí. Escoitase, non? Estou encantado de estar aquí. A miña familia non tanto, porque hoxe venres inicio o fin de semana, non me dará conta cando quedei. Entón hai que dicilo todo, pero tanta xente coñecida e tanto interese polo noso tema e polo que traballamos os historiadores, pois sempre de agradecer. E a verdade é que o que me recorda isto, estos do PAP, que fan en un PAP, que agora ver quen é, pois o entendo todo mellor, porque o do PAP vai asociado tamén a unha xeneración. Isto recórdame no ano 86, en Tottenham Court Road, en Londres, fun a cando estaba realizando unha estadía, fun a un History Workshop que estaba empezando a facerse, claro, que era onde facían a historia para todo o mundo, e a historia oral, e a historia que logo, sí, a historia como se fai hoxe, para entender, ¿no? Estamos falando de aí 24 anos. E, bueno, vos xa levamos algún tempo tamén, e por fin chegamos aos PAPs a falar de algo máis que de música, ¿no? Que era complicado máis. Bueno, eu, efectivamente, creo que a iniciativa é moi boa, e da miña inmensa ignorancia descoñecía que existía. Agora, ademais, non só vos coñezo, sino que podo achegarme e ser propagandista vosso. E estou honradísimo de estar aquí. Eu tamén vos digo unha cousa, se consigo falar pouco e que logo falemos, como casi sempre ocorre nestes casos, aprenderei un máis que vos, non? E empezo por decirvos que, e isto non é retórica, creo que o veredes, empezo por decirvos que este título, Innovación e Cambio no agro galego, visión do historiador, que vos me destes a min, en realidade é froito dun erro, é un erro xeneracional. Dun erro xeneracional de un home, máis que dunha muller, urbano e estudado, desconectado xeneracionalmente co agro, en sentido productivo, en la que viva por aí adiante, ¿no? En la que viva casi seguro, xa un neo rural, que viva con un xardín que cuida todos os días, se teña un can ou unha cadela, e seguramente tamén pode que asombrado polo que recoñece, ou empeza a recoñecer, ou a lembrar do que facían os seus avós, ou incluso os seus bisavós, ou por un pasado que empeza a redescubrir, ¿no? E que empeza a darse conta de que hai unha relación entre cousas que o presente demanda ou que lle gustaría facer no presente e ese pasado. E desde logo que pensa que a agricultura é algo que se aprende nos libros, o que hoxe pensa todo o mundo, porque nos últimos 60 anos máis ou menos nos exixiron pensar algo así, ¿no? E por eso quero empezar preguntando-vos a vos. E a pregunta que fago sempre nestes casos é a mesma. Vos credes que Galicia é un país atrasado? Non falo do agro, falo do país. Se tuverais que, cando yo tedes que contar a alguén e dicir, llevando vivo en Galicia, que está no noroeste da Península Ibérica, e empezas a explicar que é moi verde, non sei que, e
cando das o primeiro rasgo, que decides? Como explicares? Dirías que é un país atrasado ou non? Sí. Sí, por qué? Bueno, podemos someter a votación, pero bueno, se temos un sí ou non, máis ou menos será 50-50. Sí, por qué? Porque o que se considera moderno faltanlle moitísimas cousas. De transporte, de relacións económicas, etc. Alguén máis a favor do atraso? Alguén máis que dé un argumento que decir a favor do atraso? O agro galego é un agro atrasado no século XX, xa non digo hoxe. Ou non? Comparado con os tractores que tienen os franceses, sí, claro. Esto da revisión. Non, está ben. O sea, a mí o que me interesa é a visión que temos. Porque a mí o que me interesa é explicarvos unha visión un pouco diferente, precisamente. Hombre, melloraron, con respecto aos meus avós que traballaban no campo, melloraron moito, claro. As condicións económicas, sobre todo, son millores. A millón non melloraron tanto. Pero desestructurado sí que está. Pero fala do século XX en xeral, Falo do século XX en xeral. Bueno, pues vamos a ver hasta que punto é. A ver, a idea, en fin, temos un señor que ten 80 anos, que é catedrático de Economía, que fundou a Economía Galega e que escribiu un libro que se chama O Atraso Económico de Galicia. O raro sería que dixéramos que Galicia non é un país atrasado, non? Pero a partir de aí vamos por asunto. Bueno, non, antes, outra pregunta. E vos credes que esta sociedade é unha sociedade reacia a innovación? Que lle costa traballo innovar? A sociedade xeral, sí, non? Que lle costa traballo cambiar? A galega. A galega, sí. Non a de Santiago, nin a sociedade científica compostelana, non? A sociedade galega, xeral, sí, non? Esa idea, digamos, que flota no ambiente. E outra pregunta. E vos credes que os labregos en Galicia saben practicar o seu oficio? Sí, algún sí. Sí, non? Diciendo ti. Bueno, a verdade é que o primeiro que temos que pensar, e xa o sabedes, é que casi todo o que vos vou decir xa o sabedes. É que até hai un século, até menos, até hai 60 anos, incluso o horizonte industrial, incluso nos países máis industrializados, había unha componente fundamental da orgánica na economía. Até a Segunda Guerra. E sobre todo non se perdera ni siquiera nas grandes megalópolis a relación xeneracional co campo. Excepto que hai grupos sociais e hai sectores sociais que perderon ou non a tiñan, ou a tiñan máis escasa, pero incluso desde ese punto de vista tiñan alguna relación co mundo rural en términos, digamos, sociais e en términos productivos. Digamos que a idea que eu vos plantexo, e que non é unha idea, digamos que é o contrario desta idea coa que eu empecé a traballar, coa que empezamos a traballar todos hai 35 anos, que era a idea do atraso, pero digamos que despois de 35 anos a idea é que os labregos, e desde logo en Galicia, eran innovadores por definición. E iso é un pouco que vos quero plantexar. Para empezar, quero que vos des conta do difícil que é ser labrego, ou labrega. Labrega ainda é máis difícil, porque ten tarefas engadidas que non te falta nin que indique, non? Pero pensade que detrás dos labregos hai un montón de cousas que hoxe consideramos separadas, non? E que coñecemos erradamente como diferentes. O sea, detrás dun labrego, ou dun farmer, ou dun pésamo, había agricultores, gandeiros, silvicultores, horticultores, fruticultores, apicultores, pastores, viñateiros, fabricantes de sidra. Todo eso está hoxe segregado. Son actividades diferentes, pero que estaban reunidas. Bueno, hai moitas máis, non? Porque tamén eran carpinteiros, podían aprender a cubicar madeira e facer un montón de tarefas máis.
Pensemos agora na evolución da agricultura galega ou no que coñezades da evolución da agricultura galega nos últimos 2 séculos, que iso tamén me interesa saber que é o que sabedes, ¿no? Para saber que é o que vos interesa saber. Nos últimos 2 séculos, que sabedes da evolución da agricultura galega? Que pasou no século XVIII? Alguén sabe que pasou no século XVIII, no século XIX? Como se labraban as terras? Como se organizaba a produción? Tedes alguna idea? Hombre, maquinaria cambiou, vale? Sí, pero fíxate que todos falan de maquinaria e de tractores, efectivamente. Pero aquí hai moitos biólogos e moitos químicos. Sin maquinaria e sin tractores se produciu a revolución neolítica e todo o que foi despois. Supoño que todos os estudiases oíste falar da revolución agraria inglesa, non? Imagino. A previa revolución industrial, no século XVIII, son os primeiros que fan, pois, o primeiro Ministerio de Agricultura, definen como son as innovacións, son o modelo para todo o continente e para todo o mundo, non? Todas as cousas porque o escriben e din, fixemos unha revolución, non? Fixeron marketing, ademais de facer a revolución agraria. Bueno, pois no século XVIII, non só en Galicia, pero desde logo na agricultura atlántica peninsular, hai algo moi parecido á revolución agrícola inglesa, que nunca lle puñemos a marca, pero que canto máis nos aproximamos ao futuro, o sea, canto máis nos alexamos de 1960, pois máis nos damos conta do importante que foi todo aquilo. O que eu quero chegarvos é a idea da capacidade de innovación que hai detrás do mundo labrego, do mundo agrario galego e europeo en xeral, e como a historia que tedes, e a historia que vos contaron, e que seguimos contando, por certo, é bastante diferente a que entendemos os historiadores que nos dedicamos ao tema que aconteceu, ou que se pode contar. O mixed farming, que é como se chama ao produto da revolución agrícola inglesa, é un complexo, é o que temos no complexo agrario galego desde o século XVIII. É o que os agrónomos e os economistas da segunda mitad do século XX chaman o policultivo, gandería, máis monte. O manexo dun conxunto de rotacións que dan cultivos diferentes, que permite manter moito gando, que tamén permite manter moito a poboación, como veredes, e que ademais manexa o monte, e que necesita o monte, porque supoño que sabedes que se temos tanto toxo non é porque medrara solo, sino porque se plantaba, non? Porque a base fundamental era a leguminosa necesaria para producir o fundamental da agricultura. Si non hai progreso agrario, se o progreso non chega externo. E iso é así ata a Segunda Guerra Mundial. E ese mixed farming, xa lle dou o nome inglés, é unha construción complexa, difícil, pero moi equilibrada, que se empeza a facer desde o século XVIII e que además se fai gracias a algo que vos conocedes moi ben. O sea, todo o que vos estou dicindo o vedes. Bueno, se salides aí nas hortas xa non, pero se salides un pouco máis alá, xa vedes todo o que vos dindo que sobre lo tamén no mercado, ¿no? Digamos que para construir ese mixed farming o que fai falta é elaborar unhas complexísimas rotacións que incorporan, sobre todo, plantas novas, non como esta que me está molestando, plantas novas americanas. A capacidade para introducir o millo, a pataca, as fabas e todo o demais, os pimentos, os tomates, pero o importante é o millo, a pataca e as fabas. No sistema agrario que había no século XVII e que había ainda no século XVIII é un prodixio de innovación. É un prodixio de innovación que sempre se conta dunha forma determinada, e que alguén lles explica aos paisanos como teñen que facer eso. E iso, cando leades ese relato, xa podedes asumir que é mentira. Que se consigue con esas novas plantas e con esas novas rotacións? Pois se consigue fundamentalmente alimentar cada vez máis gando, por eso somos un país gandeiro, e por eso temos feiras no século XVIII, San Lucas, Monterroso, todas as que queirades. Todas esas grandes feiras que conocedes, onde vamos comer o pulpo, todas son importantes do século XVIII, son moi importantes do século XIX, e son feiras gandeiras a de Santiago, os xoves de Santiago. Que é o xove de Santiago? A parte dos caños, quero dicir, salir polas noites, a feira do gando desde sempre. Pero para levar ese gando ao mercado
hai que alimentalo. E para alimentalo hai que conseguir un produto que non compita coa alimentación humana. E eu creo que iso aquí se conseguiu perfectamente, non? Alimentar o gando e a xenta a vez, non? Iso é... O que pasa que os ingleses a eso lle chaman carne, e non lle chamamos nabo. E entonces, claro, moito menos fino. E además eles deixaron de comelo, ou din que deixaron de comelo, pero ahora están incorporando a dieta, e un pode comer caldo de navizas nun pub das Midlands perfectamente, porque é unha cousa antigua que facían, non? Aquí non deixamos de facelo porque fomos un pouco máis atrasados ou correntosos, non sei. O que quero dicir é que houve un esforzo tremendo por conseguir plantas forraxeiras dentro da rotación que alimentara o gando. Ese gando era o que iba ao mercado. E ademais, unha alimentación humana, que era a vella do trigo, a vella do centeo, pero tamén a nova do millo, que era unha planta que tamén servía para a alimentación humana, non? E o nabo tamén servía para a alimentación humana e animal. E a fava tamén servía para a alimentación humana e animal. E a pataca tamén servía para a alimentación humana e animal. A erva de Vigo, que é unha creación, como o seu propio nome indica, das Rías Baixas e a zona de Vigo, e que é unha primeira planta forraxeira moi aquilatada, de prado artificial, digamos, ou perdón, natural, pero complexo, que era de creación humana do século XVIII. E ademais, asociado a isto hai algo que conocedes todos moi ben, que é unha arquitectura directamente relacionada co incremento da riqueza. Porque estamos falando de que toda esta mixed farming o que permite é algo fundamental. Cantos dos que estáis aquí son os propietarios de fincas rústicas? Levantad a mão, isto sí que quero vello. Ou bares a selo, bares herdadas. Porque os vosos pais teñen fincas rústicas. Levantad a mão, levantad a mão. Bueno, e máis, porque algúns non a levantan, pero tamén non son. Por que creedes que en Galicia 1.700.000 galegos e galegas son os propietarios de fincas rústicas? Porque, bueno, efectivamente, a partir do século XVIII, os que manexaban a terra, manexaron tamén, que se afirmaron como donos no futuro. Pasaron moitas cousas no século XX, pero ao final conseguiron a propiedade. No século XVIII non había idea de propiedade, había posesión. Un pagaba a renta, non? A terra de Santiago, ou a do Pinario, ou a que fora. Pero ao final, no final do proceso, gracias a ese bon manexo do recurso productivo e a esas innovacións, que tiñan un objetivo, que non era aparecer nas estatísticas, sino asentar un household e a casa, bueno, pues gracias a eso vos sodes precisamente hoxe propietarios rústicos, ou seredes propietarios rústicos. A diferencia do que ocorre en moitos outros países. E de forma semellante a como ocorre tamén en moitos outros países, como Suecia ou Dinamarca, por exemplo. Non así en Escocia, ou non así en Irlanda. A arquitectura, que era por onde iba eu. Se pensades nun hórreo, que hórreo pensades? Un hórreo grande que sempre se vexa nas imaxes, o hórreo de Carnota. E de quen é o hórreo de Carnota? Do Puro. E por que tan grande? Porque pagaban unhas rentas enormes e tiña moito donde guardalo. E os hórreos da xente, os hórreos das casas, cando credes que a xente empeza a facer hórreos nas casas? Despois do millo, a pataca, porque o millo e a pataca quedan fora da renta, consiguen sacarlo fora da renta, e en todo caso, a xente que quede dentro da renta, producen tanto e teñen tanta producción que xa teñen algo para guardar eles. Non hai hórreos e non hai nada que guardar. Evidentemente. Canto máis grande o hórreo, canto máis hórreos se fan, os hórreos das casas de Carnota son máis pequenos que o hórreo do Pool, lógicamente. Pero tamén son moi posteriores. Son 200 anos posteriores, moitas veces, ou 150. Pero non é solamente o hórreo. O hórreo son as cortes. As vacas non estaban nas cortes. Toda esta historia que nos contan os arquitectos e os xuristas que describen o mundo rural, que falan da casa que ten arriba o sobrado, abaixo a corte. As vacas estaban onde iban a estar as vacas, no monte, en todas partes. As vacas se meten dentro das casas justamente cando se fai o sitio. E o sitio que se fai é a corte. E a corte é o mellor composteiro que se poida imaginar. Hoxe a mí me foi moita gracia ver os composteiros de plástico que traen os rapaces, en vez de preguntarlle á aboa que sabía manexar justamente o esterco na corte. E a corte é unha creación relativamente recente, porque a xente tampouco tiña tantas vacas.
que tiña moi poucas, tiña unha, tiña dúas. Consigue ter máis porque empeza a ter xatos para levar ao mercado, porque empeza a poder producir e porque empeza a poder ter máis vacas, non? Ter 4 vacas era unha maravilla. Ou a palleira. Nunca me chamou a atención que na palleira en Galicia non hai palla. Por que se chama palleira se ten erva seca? Milagro. Eu levo preguntando moito tempo aos filólogos e aos arquitectos que se dedican a estas cousas. Esa explicación é moi simple. Empezou sendo palleira, efectivamente, para a palla do trigo e do centeo. Pero a partir de un determinado momento mantuvo o nome, pero se dedicou a erva seca, que é o alimento fundamental do gando no lugar. Pero pensémolo máis cerca. Estou falando de cal é o modelo da agricultura orgánica que chega hasta hoxe, que hoxe ainda podedes ver. Pero o certo é que a partir de 1900 ou de 1290 hai todo un proceso de segunda onda da revolución industrial que inclúe o motor de explosión, o petróleo, e moitas outras cousas que sempre son interpretadas na lógica de despois da Segunda Guerra Mundial. Pero o cambio agrario e o cambio industrial e o cambio tecnolóxico anterior a iso que antes coñecíamos como era atómica é moi posterior ao que logo coñecemos como era atómica. Entre que só señal porque polo medio, no caso noso é a Guerra Civil, non? A chamada Guerra Civil, pero no caso mundial sobre isto de muita reflexión, está todo feito, é justamente o uso da ciencia e da enerxía para a destrucción e a capacidade de destrucción. A Primeira Guerra Mundial chocou, non? Chocou moito. Houve moito estrés postraumático, diríamos hoxe. A Segunda Guerra Mundial foi inmensamente peor e todo o que se fixo despois estuvo dirixido a pasar do welfare state, perdón, do warfare state ao welfare state. Por que digo isto? Porque contra o que a veces creemos, ou habitualmente creemos, todos os cambios tecnolóxicos anteriores á Segunda Guerra Mundial se mantiñan nunha lógica orgánica, fundamentalmente orgánica. Si buscades en Google o cruce dos tractores cos cabalos, non se produce ninguna agricultura do mundo, e ninguna, hasta 1955. É imposible que ocurra antes, porque non dice que non hubiera tractor. A batería se está agotando, me dice aquí. Se está agotando non vou poder poner isto como quería. Podedes desconectar? Pois pensemos no que queda máis cerca e pensemos que innovacións conocedes que chegaron aínda pois, aos anos 60 ou aos anos 70, cando aínda había trigo, cando aínda se manexaba esa mixed farming correxida e con moitas innovacións introducidas a partir de final do século XIX e principio do XX. Algún cambio importante, pode ser que por aí hai alguén que conoce algún cambio importante, por aí detrás e outra xente tamén, pero algún cambio importante que afectara ao mundo rural galego que fora endóxeno, que se producira en Galicia? Algo que vos sone? Algún? A raza rubia galega, por exemplo, que é unha creación que empeza a construirse despois de final do século XIX, despois da crise agraria secular, e vai se materializando nos anos 10, nos anos 20, con moita aplicación da ciencia, con moita participación de xenetistas, con moita intervención de estructuras científicas como a Granja Agrícola da Coruña ou de veterinarios como Rof Codina, non? Pero que vai facendo a xente a vez que eles, e sobre todo cunha lógica que, como podedes imaginar, e se vos dades conta, a raza rubia galega que produce leite, carne e traballo, porque aquí non temos bois, perdón, non temos mulas, ni usamos nunca o cabalo, e se construe unha raza nova, perfecta en términos digamos, da ciencia da época e da investigación da época, pero cunha aptitude que ten que ver coa necesidade da agricultura e sobre todo a sociedade rural e non con outros criterios. Pois a construcción da raza rubia, que hoxe xa non podemos desligar de eso que chamamos ternera gallega, é eso, é sendo o mesmo, sigue sendo un bon instrumento de produción cárnica, unha vez que eliminou os outros dous, ou que tuvo millóns competidores, é unha creación dese momento. E hai outra innovación na que nunca reparades,
porque se vades ao Museo do Pobo Galego, ou vades a calquera museo que fale do mundo rural, o que encontrades, o primeiro que encontrades sempre, que é un arado de pau, e que poña debaixo romano, cousa que non existe, por suposto. Romanos non teñan eses arados, e o arado romano de aquí non ten nada que ver co que chaman arado romano en Ucrania, nin co que chaman arado romano en ningún outro sitio. Pero aquí, bueno, temos unha querencia por aquelo, polo arqueolóxico, digamos. E as máquinas de mallar, quen as conservou? Segundo que sabedes que a partir de desde hai uns 20 anos, en algunhas zonas de Galicia, onde facía 20 ou 25 anos se deixara de mallar, se deixara de labrar o trigo, e a frisionización fixera abandonar toda aquela componente productiva que era o cereal. Nesas zonas, a xente, Meira, Foz, e máis sitios, empezou a volver a labrar algo de trigo para poder facer a festa da trigo, sin axuda da Xunta, sin que houbera ningún axente sociocultural, nin animador sociocultural que lles dera a idea, logo eso sí se estendeu de outra forma, pero a xente o fixo porque, bueno, recordaba unha festa, que era o que era fundamentalmente a malla. Pero en realidade, pensa de o que é a malla. E pensa de que a malla é a introducción dunha máquina que usa petróleo, que ten un motor de explosión, que exixe un ritmo de traballo fordista, un traballo en cadea, e que, se non o sabedes, pero lo vou decir eu, a altura de 1930, digamos, prácticamente había unha máquina de mallar por parroquia, e o nivel de innovación nese ámbito era superior a de toda a agricultura cerealeira castelán e andaluz. Algo que se ve das estatísticas, pero, además de que demostrarlo, porque os meus colegas de outros sitios non o acaban de creer, non o creían aí 20 anos, agora xa o creen. Porque outras contas e outros enfoques permiten demostrar. Bueno, pois a malla é unha innovación igual que outra que está descansados de ver. E se colleis o coche das horas das vosas urbanizacións, iredes vendo eses, bueno, e aquí a xente acerca, ao lado dese transformador tan bonito que quedou aí, vos conta ese transformador de Fenosa Vello, pois ao lado hai un banco, e atado ese banco hai un arado a Juria Brabant de doble vertedeira con dúas rodas, que é unha innovación desa mesma época, dese mesmo horizonte, dos anos 20, e que foron os arados que, en fin, a pouco que vos des conta, vos veredes que indo para Padrón, cada segundo chalé, que foi unha antigua casa de labranza, ou indo para Auga Pesada, por certo, na Auga Pesada hai ali unha que ten 8 ou 9 arados, e a xente os musealizou. Se vais ao Museo do Pobo Galego, veredes un, porque o convencimos meus colegas da Lide que había que meter un arado deses, porque eses arados tamén formaban parte da nosa historia. Quero dicir que, pola vía da malla, pola vía dos arados, esa idea de que non innovamos e de que permanecimos sin movernos non é nada, sino todo o contrario. E logo vou poñer algún dato sobre isto, pero antes prefiro que falemos un pouco. Xa para ir acabando esta primeira parte. Entón, por que os labregos teñen fama de inútiles, de atrasados e de refractarios á innovación? O sea, se isto que digo eu fose verdade, pero como sois escépticos non tedes por que creelos, entón, por que o relato dominante e o relato que nos chega insiste en todo o contrario? Bueno, tamén teño unha explicación para eso, antes de que empecedes a levar unha contraria. Porque despois de 1945, ese relato era necesario para construir o que hoxe conocemos como unha forma extrema de modernización. É o que James Scott chama High Modernism, o que Karl Korsch chama a Gran Transformación, o que conocemos habitualmente como a Revolución Verde. De Borlaug, que por certo foi premio Nobel. Esa Revolución Verde que está destinada a acabar coa fame no mundo e que non só non o consigue, sino que xenera cada vez máis fame, porque o problema non é a producción, o problema son outros. E resulta que todos os científicos sociais, todos os técnicos agrarios, contribuímos a extender e argumentar esta idea. Cando digo todos, quero decir os economistas, os sociólogos, os pedagogos, os psicólogos, os historiadores, os filólogos, os antropólogos, moi especialmente tamén. Construímos un relato que partía do seguinte:
todo o anterior a nós é tradicional. Por lo tanto, non ten historia, non ten cambio. É tradicional, é anterior. A única forma que temos de chamar de agricultura anterior á actual é agricultura tradicional. Todo o que hai antes de nós é tradicional. Non é extraño que isto culturan precisamente as ciencias sociais, estructuralistas, ademais, posteriores á Segunda Guerra. Tradicional é o mismo que atrasado. A diferencia entre tradicional e atrasado é ser capaces de salir dese. Vos extrañará se vos digo que os primeiros, como lles extrañou a eles cando presentamos un congreso de Edimburgo, os primeiros gobernos holandeses despois da Segunda Guerra Mundial organizaron un sistema de extensión agraria como que hoxe, como que despois conocimos aquí, e o objetivo fundamental era salir do atraso. Claro, pensar que en Holanda falaban de salir do atraso non lo creían nin eles, non? Cando comparábamos o que pasaba en Galicia co que pasaba en Holanda. Como se dirixían os servicios de agricultura aos labregos, que esa era a idea. Nos dous casos era o mesmo. Tamén, non en Holanda, en toda Europa falaban de agricultura tradicional como algo que había que superar. Esa é unha parte do discurso que exclúe a historia. Hai unha revolución neolítica e desde o neolítico hasta despois da Segunda Guerra Mundial non é máis. E a segunda parte é precisamente esta outra pregunta que vos facía, é que hai que convencer os labregos de que non saben facer o seu traballo. Igual que fixeran a revolución neolítica, igual que nos que ganaran cartos para pagarnos a pasaxe a América, que nos educaran, que conseguiran recursos para facer esas casas de 4 augas que hai en moitos sitios de Galicia, ou esos hórreos, ou para facer a fachada do Obradoiro, porque non pensaredes que a fachada do Obradoiro e o pazo de Raxoi o fixeron os curas, non? Esas son rentas do millo e da pataca. E sin rentas do millo e da pataca, pois o que tería sería o pazo de Xermillo, máis modesto. Non é un problema artístico, é un problema de volumen de riqueza. Os labregos non sabían facer o seu traballo e o tiñan que aprender os técnicos. E iso foi o que ocurrir, e neso vivimos hasta hai moi pouco tempo. E esa é a idea que todos tiñan. E hoxe o que estamos facendo, e por iso creo que me invitades vos aquí, precisamente porque vos dades conta de todo isto mal que ven, ou dades vos conta de que hai un discurso diferente, ou que necesitamos un discurso diferente, hoxe, no fondo, que estamos facendo algo moi simple, que é redescubrir o mundo dos nosos vellos. Vos, bisavós, como bueno. O mundo do que desertamos durante 60 anos, aproximadamente. E vos, eu teño un colega que me manda sempre mensaxes, que foi o primeiro enxeñero agrónomo, foi o primeiro máster en agronomía ecolóxica, o primeiro máster que se fixo no Reino Unido, xa nos anos 80. E outro día mandou un WhatsApp que me decía, mira, a este home, que é caseiro de miña mai, hai que facelo o conselleiro ou asesor do conselleiro de Agricultura. E o que lle dixo o señor foi, isto do agro empezouse a escarallar cando se desfixeron as cortes. Vos escutastes algunha vez unha mellor definición de agricultura sostible? A que non? Vale, pues esta é a primeira parte do que vos quería contar. E agora, se vos parece, iniciamos unha pequena ronda de preguntas e comentarios e logo sigo con PowerPoint. Porque si solo miramos un PowerPoint, pensamos ben. Si vos parece, se non vou ilustrando algunhas cousas que dixe, pero casi prefiero que Pois escuchábase ben? Sí. Nada que decir. Ya que credes todo o que dixe. Bueno, vamos seguir avanzando en todo. Non hai por que apurar nada. Antes vos decía... No, ahora, non? Antes vos decía que falar de innovación é dar a coñecer as achegas de geografía, recoñecer o acelerado do cambio recente, e eu creo que isto é bastante importante.
falábamos de que éramos rurais hasta hai moi pouco tempo e coñecíamos en que consistía a produción agraria. Outro día presentei isto en Princeton a principios deste mes e o catedrático dali, neste caso do Departamento de Estudios Hispánicos, é de Narón, que para ir a todas partes, claro, por eso vamos a todas partes. E cando falaba desto da malla, ao final ven a falar comigo e dicir, eu mallei, é pequeno, eu tan... O seu pai foi traballador do Estado, pero él aínda fixera a malla que a seus avós, o cal non é nada extraordinario. E seguramente que aquí algún de vos tamén. Pero para entender ese cambio, ao mellor, no vosso caso, o entendedes millor así. Sobre todo, se temos en conta isto. A aparición da produción madereira. E a produción madereira, bueno, isto está no traballo de David Soto do 2006, a historia da agricultura galega no século XIX desde o punto de vista productivo e desde un punto de vista ambiental, pero algunhas cosas que están aquí, en concreto isto é inédito, ¿no? E estou preparando para publicar, espero que pronto, ¿no? Si vos fixades, bueno, pues a reducción dos pastos, o que significa incorporación de pensos. Bueno, supoño que sabedes que co 40%, perdón, co 10% de toda a terra abandonada en Galicia se alimenta toda a gandería galega, sin ter que importar ningún penso, ¿no? Non se fai justamente porque se rompeu a lógica de eso que chamaba o mixed farm, ¿no? E logo a aparición da produción forestal. E para entender eso, hai que entender isto. Hai que entender algo que eu sempre explico aos meus alumnos e a todo o mundo dunha forma moi sinxela. En todos os sitios onde hoxe vexades piñeiros e eucaliptos, non había árbores. Se eliminades todos os piñeiros e eucaliptos, vedes a Galicia máis ou menos de 1880, que foi cando empezou a estenderse empezaron a estenderse os piñeirais, moi modestamente e moi vinculados ás explotacións agrarias e manexados por elas. O que ocurre despois da Segunda Guerra Mundial é isto, unha lógica política que é anterior a esa que eu vos describía despois da Segunda Guerra Mundial, que empeza antes e empeza xustamente cos fascismos, ¿no? Cos políticas autárquicas e intervencionistas que levan, digamos, ao paroxismo a vontade de intervención sobre o mundo rural. Logo son correxidas, por suposto, despois da súa derrota, pero non en España. A superficie repoboada, bueno, non sei, creo que non se ven moi ben os anos, non? Pero para que vos dedes conta, isto é 1900, tampouco vexo, isto é 1941 e o pico en 1953. Non se ve nada. O pico en 1953. E o final estos son os anos 70. A relación, ademais, entre incendios, que é o gran, digamos, a gran sensación de cocidio que temos os galegos e galegas actuais, ¿no? O monte que arde, que non é máis ni menos que o resultado do exceso de arborado por un lado, é dicir, de espacio abandonado non manexado, despois dunhas políticas de reforestación espectaculares co que van a destrozar unha lógica agraria que era este que vos explicaba. Bueno, por eso pasaba un pouco a presentación na idea de superar tópicos como que Galicia é un país atrasado, que o agro galego é a fonte fundamental dese atraso, porque fixadevos que cando falamos de atraso, eso non vos preguntei, cando falamos de atraso, ninguén fala de atraso que non teña un fundamento agrario. É certo que o noso amigo Xan Carmona ten un libro que se chama O atraso industrial de Galicia. Claro, pero como lle dixen cando publicou, porque lle puñeche ese título, xe que demostras o contrario. E ele me decía, bueno, porque isto é, digamos, o que se entende. Pero se colledes o libro de Xan Carmona, e de feito todo o que fixo despois desminte o seu propio título, o que demostra exactamente o contrario. O desenvolvemento dun gran proceso industrial vinculado aos asteleiros, ás conservas,
e a unha zona de Galicia, non a zona, e a uns sectores. A outra idea que os labradores non saben practicar o seu oficio, e a outra idea que a sociedade é reacia aos cambios e a innovación, ao progreso do século XIX e a modernización do século XX. Por iso a crítica do trazo é imprescindible, e a levamos facendo desde hai tempo, e non quero parar. Que máis eu non deixar de dixo. Cando vos falaba dos vestixios da revolución agrícola do século XVIII, me refería a isto que temos diante. É imposible ese traballo, esa dimensión, ese tamaño e esa cantidad de pedra e ese custe, si non é xustamente porque detrás están as rentas do millo. Claro que é moito máis bonito que está dentro, non? O Pórtico da Gloria, xustamente, pero moito máis pequeno, moito máis modesto. Pensa nas catedrais francesas. As portadas, eso sempre nos engaña moito, non? Porque as portadas das catedrales de peregrinación francesas, que son románicas, son inmensas, e recordan o Obradoiro, pero o Obradoiro do século XVIII non é do século XV, do século XIV, porque non había o recurso necesario para facelo antes. O mismo que este Palacio Versallesco. E aquí tedes os hórreos que vos falaba. Non puxen os de Carnota, os das casas puxen os de Combarro, que é a mesma historia. O hórreo de Mondoñedo. Non sei se conocedes este tipo de hórreo. Isto é Barreiros, Viladaíde, baixando hacia o mar. Isto é un hórreo de labregos, non é un hórreo... Os labregos que teñen un hórreo como este son moi ricos. Non teñen nada de pobres, E os que teñen este hórreo tamén son ricos. Porque antes solo tiña puro. Bueno, a chave, que o dixen así un pouco de pasada, a chave de todo isto, efectivamente, non é solamente a combinación de novos cultivos e a construcción dunhas rotacións moi complexas, pero moi equilibradas, que se van producindo moi lentamente. A introducción do millo empeza polas Rías Baixas, bueno, empeza en realidad en Portugal, casi máis que nas Rías Baixas, ou ao revés, non se han posto de acordo os modernistas nesa cuestión, non? E, bueno, para que vos deis unha idea, a pataca non expulsa a castaña do Caurel prácticamente hasta 1920. É un proceso moi longo e moi demorado, non? Pero no que a clave xustamente é ser capaz de producir o que sigue sendo fundamental, que é a fertilización. Sobre o que xa sabedes, e eu aprendín de vos, os geografólogos, os químicos, que a terra galega é pobrísima, que non hai nada dela, chans ácidos, moi lavados, que a única forma de que produzan é que estés constantemente facendo esa terra, que é o que se fai coa fertilización, coa boa fertilización. Claro, como sois escépticos, e todo o mundo é, e así debe ser a ciencia, hai que demostrar que efectivamente todo este proceso de cambio e todo este proceso de innovación é mensurable, é tangible, e se pode observar máis alá que cualitativamente, porque vos diga algo que é bastante evidente. Se os galegos emigraron, e as galegas, é porque tiñan cartos para facer. E se a emigración foi tan inmensa, non foi por pobreza. Esa tesis irlandesa só sirve para Irlanda, non sirve para Sicilia, ainda que creades que sí, desde logo non sirve para Polonia, non sirve para Suecia, non sirve para Dinamarca, non sirve para todos os Janssen que están en Manitoba, e tampouco sirve para nós. É certo que houve xente que emigrou por dificultades, pero a emigración era unha válvula de escape para colocar a poboación que sobraba, porque se producía moita poboación. E se producía moita poboación porque era necesaria para traballar, pero se producía máis da necesaria e non tiña salida no marco da Revolución Industrial, porque aquí non había, houve moito máis tarde. E entón, a única salida en todas as regións de Europa que les pasaba eso, que eran moi productivas en términos agrarios, pero non tiñan unha salida industrial inmediata, non había outra salida que a emigración. Pero aparte desa emigración, que demostra xa en si mesma, para min, por lo menos, e isto temos estudiado moitas veces, a evidencia desa riqueza agraria, calquera comparación das que temos feito neste caso David Soto e eu, calquera comparación co Reino de Castela demostra desde o século XVIII e ata 1900 demostra, digamos, esa ventaxa nas tasas de crecemento acumulativo anual no caso de Galicia. E se o vedes dunha forma moi clásica,
que esta, pois tamén o vedes bastante ben, non? Bueno, a porcentaxe de poboación de Galicia, galega respecto da española despois das grandes millóns do século XVIII era a que hai menos, e a súa reducción e a súa evolución, o seu crecemento foi constante, a porcentaxe que representaba foi constante hasta 1900, 1920. A partir da guerra todo mudou dunha forma radical, como vedes, non? En términos productivos, vedes que máis ou menos a evolución é semellante. Tedes que darvos conta que Cataluña representaba menos poboación que Galicia, tiña menos poboación que Galicia a principios do século XIX. Perdón, a mediados do século XVIII. Isto que credes que é? Suráfrica, ¿no? Bueno, normalmente me dicen outras cousas, pero notas que estou entre de que sabe. A ver, Sudáfrica, Australia. Scott. Isto é cerca de Longriver, nas Highlands. Bueno, pois, esa paisaxe que tanto nos gusta e que tanto nos gusta as estrelas do rock, que van ali en helicóptero a comprarse castelos e non hai ninguén no mundo, en fin, no mundo de verdad, Hollywood, se non ten unha finca en Escocia. E así que cando estuvemos ali, acababa de caerse un helicóptero con unha destas estrelas do rock andando todo o castelo. Pero esa paisaxe que tanto nos gusta e que tanto nos gusta as estrelas do rock é produto justamente do dominio aristocrático e ao contrario do que nos facemos aquí. É certo que aquí cada quen fai a casa onde quer, porque lo vas facendo toda a vida, e iso hai que corregir, non hai que favor. Pero tamén é certo que iso se basa nunha cultura que é manexar o territorio por parte da xente. Cando estuvemos en Escocia facendo un proxecto europeo sobre comunais, bueno, pues estaban encantados porque aí mesmo, aí ao lado, acababan de conseguir por primeira vez, publicar un libro que se chama We Won the Land, a propiedade da terra. É dicir, os foreiros nosos, ali, bueno, non recordo o nome que teñen, nunca conseguiron a propiedade da terra, e nunca conseguiron decidir que facían coa superficie que manexaban. Traballaban para pagar unhas rentas, con unhos produtos, non podían introducir outros, e tiñan que deixar además un espacio moi considerable como territorio de caza daqueles aristócratas que pactaran cos ingleses ser lores en Londres a cambio de facer o que quixeran en Escocia. E o que quixeran foi isto. E isto onde é? Tens que conocerlo. Puede ser Por lo menos algúns. Courel, ¿no? O, claro. Eso parece. Isto é o Caurel do Camín de Ferro, da Lara, non? E, bueno, eu isto se propoño por esta idea, porque contra o que aprendemos e contamos, e nos contan na escola, en Europa non hai nada natural. Non hai un solo milímetro cuadrado que non fora cavado, ou pisado, ou removido, ou revoltado pola xente, porque levamos aquí demasiado tempo como para que haxa natureza. Todo o que hai, todo o que medra depende do que a xente fixo con ese espazo, e aquí tamén. Efectivamente se poden parecer os dous, pero o que hai detrás de un e detrás do outro é ben diferente. As cousas porque é un espacio moi elevado, efectivamente, e aquel, bueno, moi abandonado agora, e aquel un espacio manexado de outra forma, pero no que ou ben os prados as ovellas, ou ben o territorio destinado fundamentalmente á caza, están gobernados por outro. E falando do atraso do progreso, esta imaxe é a que poñemos sempre, non? Digamos, asociamos claramente esta imaxe con Galicia, e con o noso pasado, e con o noso ser, non? Isto era así. Xa sabemos que hai unha parte que sabemos porque además nos siguen contando incluso os gandeiros que veñen nos tractores enormes, máis grandes que os franceses, a decir que queren máis diñeiro pro leite que producen, non? E eles sempre nos dicen o mesmo, os nosos pais e os nosos avós, o traballo moi esclavo, nunca se sale da esclavitud, matábanos de fame, bueno, pero os historiadores non creemos todo o que nos contan, non sei, non? Desde logo non.
Esta parte é verdade, non? Había traballo infantil, en fin, se traballaba desta forma. Bueno, é verdade en toda Europa. Se vades a calquer museo etnográfico europeo, tedes a mesma imaxe. Nos casos hai unhas vacas, noutros outros, nos casos hai burros, noutros cabalos, noutros mulas, pero sempre atopades a mesma imaxe. Pero esta tamén é verdade, que é a malla da que vos falaba antes. Antes vos la describía, e agora quero que a vexades. Esta escena da malla é dos anos 20. Si vos dades conta de que isto era bastante generalizado en toda Galicia, non en toda, sabemos menos do que nos gustaría saber, pero o que sabemos nos dá a entender que prácticamente en toda Galicia a malla era unha realidade, por tanto unha innovación incorporada á altura dos anos 30. Dadevos conta que alguén ten que saber como se manexa o motor, ¿no? Alguén ten que saber amañar a máquina, alguén ten que saber como se organiza o traballo, que tampouco é tan distinto do traballo da sega. Primeiro se sega, logo se fai a meda, despois se fai a malla e logo se recolle a palla. En fin, a xente do rural non, o fordismo non é tan incompatible con ese traballo, non? Pero en todo caso ten que haber conocimientos tecnolóxicos que veñen de algún sitio. De onde? Pues, se mirades os anuarios estadísticos das vilas de Galicia, veredes que hai ferreterías en todas partes, e que empeza a haber autobuses en 1916, e que empeza a haber estacións de petróleo que se chamaban daquela pues, en 1920, e que a xente ven de América e ali xa traballou no mar, e traballa con motores, e que non hai nada extraordinario en que se saiba manexar este tipo de área, e que se introduza no rural, incluso nas zonas máis profundas. Desde o punto de vista, digamos, do que é o comportamento económico convencional ou unha análise do comportamento económico convencional das agriculturas, aquí tedes unha representación en términos provinciais da productividade agraria que nos permite falar xustamente do grado de innovación e como todas estas innovacións poden apreciarse estatísticamente e a productividade do traballo. E vedes que, bueno, o seu comportamento é máis ou menos o esperado. A orla nun caso, e noutro caso a diferencia de amplitud. Que vos sempre ledes, como sempre se nos presenta outra vez polo problema da guerra civil, ¿no? E a lectura da guerra civil, latifundio e minifundio. Os meus colegas granadinos descubriron que o minifundio efectivamente era fundamental en Granada, ¿no? E en Jaén. Así que nos temos unha idea, seguimos manexando unha idea que non ten nada que ver coa que ten solo que ver en parte coa realidad. O cultivo baixo plástico de Almería ou as fresas de Huelva non poden entenderse no latifundio, sino con emigrantes que marchan e volven como tal. E aquí, expresado de outra forma, vedes justamente as tasas de crecemento acumulativo anual en porcentaxe dos factores de producción de 1900 a 1930 e vedes cal é a posición de Galicia, cal é a posición da media española e cal é a posición das actuales comunidades autónomas. E creo que deixa pouca dúbida sobre a posición galega, en termos de producción agraria por superficie productiva, producto agrícola por superficie cultivada ou producción agraria por activo agrario masculino. Tanto que masculino tamén traballaban as mulleres, pero non só traballaban. O que mide a millora neses 30 anos da capacidade de produción. Había algunhas cousas de presentación que fixen fora, entón non é tempo correxidas, pero... Falábamos antes da produción gandeira. Isto de Carbona, de Martínez López, de feito foi o primeiro que traballou sobre isto, e aquí vedes justamente en que consiste esa explosión mercantil da agricultura galega en términos de gando para o mercado. O que
que máis se parece a aquelas feiras e a aquelas estacións do tren de Porriño, a Ramallosa e por aí adiante son as películas de vaqueros, porque efectivamente esa imaxe que nos temos do gando conducido ao ferrocarril non era tan distinta. E de feito unha feira en Gondomar non distinguides a xente das vacas, non? Pero en Santa Susana tampouco se distinguía. E detrás de todo isto hai ademais que é algo que me parece importante poñelo en circulación. Detrás de todo isto hai ademais moito traballo innovador e moita ciencia. E eu creo que Gallástegui, descendente del, ilustre tamén, Gallástegui é, para min é o xerco de todo isto, e de feito vou deixar aquí xa que vou falar de isto. Se queredes falar vos tamén, e se non me tomo a cervexa. Gallástegui sempre foi interpretado e o que el fixo, que a introducción en Europa, non en Galicia, dos originais dobles híbridos, sempre foi interpretado como unha anécdota, non? O sea, un señor que se chamaba Gallástegui que fixo unha cosa moi importante, non? Parecía unha excepción, parecía eso, exactamente unha anécdota. Gallástegui é xustamente a manifestación de todo isto que vos acabo de contar. Gallástegui nunca estaría na primeira estación que monta a Xunta de Atención de Estudios fora de Madrid. Esa estación nunca estaría situada en Santiago, na Escola de Veterinaria, actual Parlamento, e logo en Pontevedra, se non fora porque detrás había quen pagaba, quen chamaba, quen buscaba, quen votaba, quen financiaba e quen reclamaba. Había un entorno social para esa transferencia. Non se pode producir esa creación no valeiro, non? E non se producir no valeiro. E, bueno, ao lado, o que poño xustamente é todo o mapa de centros de innovación que hai á altura e de difusión que hai á altura de 1928 aproximadamente, e que nos dá unha idea da capilaridade dese traballo de innovación e de difusión. Eses arados do que vos falaba, o arado da vertedeira, os técnicos agrarios que traballan en Galicia desde 1900, digamos, teñen que aprender, e iso lles leva uns 20 anos, entre 1890 aproximadamente, 1910 ou 1905, 15, 20 anos, teñen que darse conta de para que realidade están traballando. E a diferencia do que fan despois de 1945, nunca lle dicen ao paisano usted non sabe facer o seu traballo. Non. O primeiro que fai Gallástegui é intentar entender que é iso do demoucado. Porque a xente das Rías Baixas corta, antes de recoller, o millo por riba da espiga e deixa a espiga e o resto na terra e o outro vai ayudando aos animais. E quere entender por que fan eso e, por lo tanto, en función de eso, que tipo de producto necesita. E cando sabe, además, lle lo dá. Bueno, e por suposto, pues, hai moita xente que facía moito diñeiro con este proceso de difusión e innovación tecnolóxica, ¿no? Toda a rede de ferreterías é o pai dun ilustre catedrático da nosa universidade, por certo, de biología, foi o que máis me axudou a facer este cadro, ¿no? Porque se dedicaba a vender a Puria Lugo. E o pai de Valente, o máis famoso poeta que seguramente seguimos tendo hoxe en Galicia no século XX, pues, se dedicaba a vender arados en Ourense, e así vos podría seguir contando, ¿no? En fin, porque ademais estamos falando dunha sociedade, e desto non falamos nada, que estaba organizada e que estaba articulada, ¿no? Xa sei que sabedes que hai moitas casas de indianos, e moitas fundacións de indianos, e moitas escolas de indianos, pero supoño que tamén sabedes que había máis de unha sociedade agraria en cada parroquia, ás veces, e normalmente había unha, ¿no? E é moi diferente, sí. E ás veces se unía, no caso desta Unión de Pontevedra, que estaba impulsada desde América. E que o que querían, pues, era exactamente o contrario do que dicen que non querían. Querían o progreso, a instrucción e a emancipación. E o traían de América. Todas esas imágenes e todas esas ideas as traían de América. O
tiñan unha orientación socialista, como no caso da dereita, non? Pero todos querían o mesmo: innovar e vender. E, en todo caso, e aquí sí que xa deixo, a modernidade e o mundo rural non estaban, non se veían como contradictorios. Isto podría ser feito pola xeneración do Xamarín, non? O sea, unha peixeira descalza debaixo dun título que se chama Galicia Moderna. Pois sí, efectivamente. Non lles parecía que non fora verdade.